Aló polo ano 2005 decidimos constituir o colectivo veciñal Sartaña para defender un espazo público da privatización que pretendía levar a cabo o goberno de coalición conformado por PP e F no mandato corporativo 2003-2007, mediante a adjudicación a unha empresa da construción e explotación dun centro de ocio na Praza Sartaña, argumentando interese social e apoiándose nunha suposta demanda da cidadanía que posteriormente puidose constatar que non era tal. A pesar do noso rexeitamento mediante concentracións, manifestacións, presentacións de máis de 2000 alegacións, o recurso de Esquerda Unida, etc., e da movilización social respaldada por entidades veciñais, deportivas, culturais, sindicais, colexios profesionais e polas forzas políticas de esquerdas, non houbo maneira de parar semellante atropelo, e o mandato corporativo rematou cunha adjudicación á empresa Serviocio da redacción do proxecto para a construción, xestión e explotación do centro de ocio. Esa fatal herdanza da que os causantes teñen nomes e apelidos supuxo un verdadeiro lastre e hipotecou o futuro inmediato da praza, porque aínda que o proxecto foi paralizado ao instante en xunta de goberno en agosto de 2007 polo daquela novo goberno PSOE-Esquerda Unida, este trámite non serviu para habilitar o dereito sobre a parcela e posibilitar a remodelación da praza, nin con cargo aos orzamentos, nin con cargo ao Fondo Estatal de Inversión Local. Hoxe, que xa pasaron 6 anos dende que algunha mente iluminada ideara este despropósito, entre outros, seguimos pensando que a recuperación e reurbanización deste espazo público non é soamente unha cuestión de ideoloxía política, aínda que tamén, senón que hoxe, xa avanzado o século XXI, debería ser indiscutible ter un criterio urbanístico sustentable de aplicación nas cidades que respecte e humanice os lugares públicos para que poidan consolidarse como puntos de referencia na relación das persoas e que, por outra banda, fomenten os xogos populares e os xogos espontáneos dos nenos e nenas. Isto sí que supón calidade de vida. O caso é que, a medida que o tempo foi transcurrindo, tanto no mandato corporativo anterior como no presente, a cidadanía foi coñecendo a realidade do proxecto e as súas consecuencias, o que provocou e ven provocando un incremento sustancial do apoio da cidadanía á nosa causa. Prova disto, que canto menos pode resultar sintomático, foi a intervención dun concelleiro de IEF no pleno de 29 de abril de 2010, un concelleiro de IEF, na que recoñecía que este tema servira para gañar as eleccións. Isto non o decimos nós, non hai máis que ver acta dese pleno. O que supón de maneira indirecta asumir que a vontade mayoritaria do povo foi contraria á construción do centro de ocio. As mulleres e homens que hoxe atopámonos de novo aquí, e xa van unhas cantas veces, facémolo porque vaise debater a proposta de resolución de contrato coa empresa, circunstancia que este colectivo veciñal apoia e considera fundamental como seguinte paso no proceso para que os terreos volvan a estar ao dispor do Concello e, polo tanto, o máis axiña posible, poder urbanizar a Praza Sardaña dun xeito digno para uso e disfrute de toda a cidadanía. Por certo, saudamos positivamente a nova postura do PP, que na publicidade dun boletín divulgativo distribuído polo barrio cara as vindeiras eleccións municipais afirma: "Nosotros haremos unha plaza de verdade". Probablemente este troco na estrategia poida ser produto da sensatez e cordura que antes non imperou, ou tal vez débase a capacidade de crear conciencia que ten este colectivo que eu represento. Miren vostedes, hoxe pode ser un día moi importante para esta cidade polo que este rescate significa, pero queremos matizar tamén que, aínda que nos complace que a situación poida ir encamiñándose cara a cadar os nosos obxectivos, a nosa satisfacción non é completa, porque cremos que ao longo deste mandato corporativo desperdiciouse un tempo precioso intentando alcanzar un acordo amistoso coa empresa, tarefa que antollábase bastante difícil porque sospeitamos que os intereses da empresa, a parte de económicos, tamén poderan ser políticos. De todos os xeitos, nas nosas expectativas séguese a contemplar a licitación da obra de urbanización neste mandato. En fin,
apelando á vontade de consenso que se lle presupón a representantes políticos responsables e tendo en conta que o escenario variou dun xeito importante e que o paso do tempo permite reflexionar con serenidade, sen odios nin rancores, gostaríamos a poder ser que este punto saíra adiante por unanimidade. Para rematar, dicir que este colectivo veciñal que ten un comportamento paciente e perseverante nunca atendeu ni atenderá a intereses partidistas, xa que ten como obxectivo fundamental loitar pola recuperación e reurbanización da Praza Sartaña e non vai regatear esforzos para conquerilo. Ademais, queremos deixar claro que tanto este goberno como que xurda das urnas no mes de maio, sexa do signo político que sexa, gozará da nosa confianza, colabora e diálogo, sempre cando as súas intencións conclúan coas reivindicacións da veciñanza en defensa dun espazo público. Mais pola contra, se esas intencións teñen fins perversos, privatizadores e especulativos, atopará unha férrea e severa oposición veciñal. Sen máis, grazas por escoitarnos, saúde e Sartaña sempre pública.